Ao longo da nosa vida, pasamos 500 días facendo colas, 305 días enchendo formularios. Para distraernos, vemos a televisión durante 5 anos e 303 días. Hai algo mellor no que empregar o noso tempo? Algo que nos reconforte realmente, que axude os demais? Algo realmente útil que facer? Un banco de tempo é un sistema de intercambio de servicios por tempo. Nel, a unidade de intercambio non é o diñeiro, senón a hora. Así que o teu tempo é a moeda. Cámbiacho. Como sempre. Que tal? Ben. Si, sí, onde ves logo? Veño a Santiago. Este leva ron blanco, zumo de limón, e despois leva un pouco de xarope de azúcar, e despois xa sabes que as decoracións pois podemos facelas según como vexamos. Vale. Normalmente xa sabes, co limón, bebidas blancas co limón, bebidas tal. Pero bueno, é mellor facelo e xa vamos estamos mirando. Vale. Si, sí, apetece, non? Si, sí, apetece. Bueno, pois nada. Bueno, vamos tirando para arriba. Vamos tirando para arriba, sí. ¿Te ayudo con esto? Sí, casi sí, mejor. Rubén, vamos subiendo, ¿vale? Sí, subo. Bueno, pues vamos a poner las cosas, como siempre. Vamos a hacer o cóctel en vaso, uh-huh. Que é o vaso on the rock. Bueno, ya sabes, bueno, raíces brasileiras, los ingredientes que le va a cachaza. Después vamos a botar azúcar. E aparte de eso, vamos a cortar a lima. Normalmente uh-huh. O que se suele poñer é o xeo frappé, que é este que está cortado. Uh-huh. Non é o que é enteiro. Pero vamos a poñer o enteiro porque xa sabemos que, bueno, que non o temos. E nada, veña, vamos pa ali que vai empezar a vir a xente e ainda non vamos ter nada e despois vamos protestar. Vamos. Que tal, Ana? Boa. Esto de tocar a campana ten moitas formas de tocar, a xente perdeu moito aquelas rivalidades que había entre aldeas de ir tocando, que nesta aldea tocábase mellor que naquela, fulanito tocaba mellor que menganito, había unhas rivalidades. Hoxe xa non hai nada, se non se cobra, non se toca. Xa. Eu empecé a tocar a campana cando tiña 14 anos. 14. Empecé, si che conto, un pouco por necesidade, porque naquelas fechas non se ganaban así 30 pesos ao mes. A min chamaronme para ser sacristán, sí. E eu nunca tocara a campana, nunca nada, e aprendín así, solo. Solamente fíxome falta, aquel día tocaría mal, o día seguinte creo que se foi un pouco mellor. Imagínome, vamos, que daría un pouco de medo tocar o ir tocar daquela. Pero bueno, sale el fonsolindo do paso. A axuda do Sacho un pouco para entrenar, por aí, pois íbase... Sí. Teño a esperanza que dentro de 30, 40 anos, quen nos dera ter unha grabación ou ter algo daquelo, como se tocaba lá fai uns anos... Sí, parece que se está perdendo tamén un pouco, se está, ¿no?, perdendo. Que nesta zona, eu realmente sei de parroquias que traen xente de fora para tocar, porque aquí non que hai. Que traen xente de fora, que no poñen aparatos automáticos, que xa tocan os altavoces. Vamos a facer un par deles, primeiro para ensayar antes de que veña xente, vamos probarlos nós, vale, a ver que tal nos salen. Es una buena idea. Sí, e despois xa cortas limas. Como os corto? En cuartos. En cuartos? Mitad. Ah, sí. Todo unha profesional, xa, eh? Bueno, pero eso estaba cortando claro limas. Pero por que eres profesional, eh? Por que te estás ensinando? Bueno, pois nada, para empezar tens que botarlle 2-3 cucharadiñas de azúcar. Casi así. Como temos unha cuchara un pouco máis pequena, botalle 4. 3. Ajá. 4. Paso por paso, primeiro nun, uh-huh. Vamos botando, vale, os dous os ingredientes. Entón, decías antes que estes eran os vasos on the rocks. Por que? Sí.
Esto chamase vasos on the rocks normalmente onde se fan os whiskies, e moito é tamén por estética, entonces suelense poñer así. No da lima, collémola e vámonos a exprimir. E podería utilizar limón en vez de lima. Chamaríase caipirosca. E non o farías coa cachaza que o como se fai, farías con vodka. Entonces vodka e limón. Cando formarían a caipirosca. Despois xa che deixo a ti a outra. Non, ese traballo podelo facer ti, se queres, non pasa nada. Non, bueno, para ir compartindo traballos, máis que nada. O a esencia do banco de tempo é compartir traballo, compartir tempo. E bueno, basicamente é o que estamos facendo. Efectivamente. Aí teña que botala dentro, non? Si, deixalas dentro. E a cachaza que exactamente que está feita? É como é o aguardente, pero o aguardente brasileira. Deberíamos de botar os xeos. Non temos o xeo frappé, que é o que estaba cortado, como che decía. Ah, sí. Vamos a botar desto. E bueno, isto para o veranito, ahora que nos ven aí o veranito, pon a terraceo, vemos genial, genial, genial. Queda un pouco... Sí, queda un pouco así, ah, máis ou menos así. E no outro, non? E no outro tamén, efectivamente. Bueno, xa son unha profesional, eh? Casi, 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 casi. Vamos a botar. E agora... Sí, volveríamos outra vez unha vez que, sí, a remexer. Pasa que é un pouco complicado que ter en conta que co outro xeo sería moitísimo máis fácil mezclalo, porque isto co volumen que ten, pois podenos, xa sabemos que isto para ter unha idea, xa sabes o que é o correcto. Vas facendo ti a outra, valas mezclando, así. Vas intenta buscalo por aí, ajá, a ver. E claro, isto os xeos é un problema. Tiño máis, así, perfecto. Ti queres emborracharme, non? Non, non, non. Estéticamente non queda realmente como tiña que quedar, Pero bueno, importante o sabor, non é estético. Importante o sabor, efectivamente. Agora quedaría a parte máis importante, que é probala, non? Digo, obviamente. Imos para fora, que fai bo día. Sí, mellor, mellor, que aquí fai un pouco de calor. A campana en sí, cando se golpea, vamos a poner isto aquí arriba, se non separas, quédase... Xa, fai outro ruído. Fai outro, cómeche o sonido. Entonces, o xeito é isto. Móvense demasiado e non deben moverse. Entonces, vale, vexo que este bastante mañoso, Mas, calquer cousa sirve. Isto sería un toque de morto cando ven pa cando vai a vir pa a iglesia, unha retaína continua. Que iso é como se toca agora, que tocaba ben, tocaba na campana e tocaba. E isto era porque desde aquí a aquí hai un tempo, desde aquí a aquí hai outro tempo, e desde aquí a aquí hai máis tempo. Xa, entonces, segundo como, tocara, levaba máis tempo, bro. Como movías o badallo da campana, pa aquí, pa ali, pa aquí, pa aquí e pa aí. Entonces era a forma de que sonaba, parece que mellor a campana. Bueno, agora pasamos de todo eso xa. De pequeno, de estar na casa con miña abuela, escoitar a campana e miña abuela decir, pues morreu un home. Un home ou unha muller, sí, sí, pero eso sería cando daban as señales. Bueno, algo fácil. Xa, ves, vamos a ver, mira. O repenique pequeno. Pero ao mesmo tempo. Sí, claro. Se vai ser complicado. É que aí é onde estaba complicado de... Aí é onde estaba complicado do que aprendo. Que se mellor ir dos. Non, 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 non. Isto mellor é... Que quere dicir? Esta é replicar a campana, non sei. Que replicar. Isto pon a misa ou así? Sí, isto detrás de tocar a unha misa. Dos, dos e un, non? Sí. Pero entre dos e un separas un pouco máis. Eso dúas veces das. Nunha, das. No. Das dúas veces. En vez de dar unha sola, das dúas. Con dous minutos e outro con medio minuto.
máis ou menos que leva o mesmo tempo. Sí. Para que non sea con moitas, moi largo e outro máis corto. Isto é unha técnica que cada un colle como lle dá a gana. En cada parroquia tocase de súa forma. En algúns sitios tocase solamente dúas campanadas nunha e unha noutra, así un seguidillo desde que chega o... de que entra o difunto por aí hasta que sale por aí. Isto é das horas libres. E que hai unha cousa, eu ainda que me dedico a restaurar, dedico-me a restaurar para comer, porque eu non estou jubilado ainda. Estou pagando para que outros cobren. Se veremos que cando me toca a min de cobrar, si hai que, pero bueno. Outras que hai por aquí, que podedes velas. As horas non me van, as horas non me van esperar. Perfecto. Bueno, que che parece logo? Oh, está moi bo. Sí, non? Sí, está moi bo. Inda que, bueno, estéticamente o que falábamos non quedou moi alá, pero a verdad que está bastante rico. Pero está bo, está bo. Sí. Aparte que miro o tempo que, bueno, aparte das vistas aquí. Despois levo o coche, non hai un problema. Entonces, sales o sábado e xeches, non pala? Sí, marcho salgo de Vigo. E que ciudad de México era? Vou a Puerto Juárez, vou a Riviera Maya. Bueno, a facer as prácticas. Este ano tocame de recepción. Unha asignatura máis que nos forma despois, para despois, e hai que facer. Despois seguir facendo máis cócteles. Efectivamente, para seguir facendo máis cócteles, bueno, a ver. Si a verdad, a idea é extraordinaria, porque sempre que... Porque tamén hai moitas cousas, sobre todo o dos idiomas, que ahora mismo está, pois é bastante caro, pois ir á escola de idiomas, o que sea, realmente que un compañeiro, unha compañeira che ensine, e aparte que é gratis, po intercambio, o sea, costa longs, pois ti cantas horas me deches? Bueno, pois dúas. Entonces vas compartindo, non é o mismo que cartos, non? Ah, non. E a verdade aprendes o mesmo, porque hai xente pois, que está estudiando mellor filología, ou que estuvo fora, e que estuvo aprendendo, non, a verdade, é que eso, por menos para xente que necesita eso, pois non ter que pagar, é o mellor o desplazamento. O mellor non ter que desplazarte a Santiago, claro, que eso é bastante. E telo aquí no concello, pois, que eras un non, estamos máis cercanos, a verdad? Sí. No, a verdad que esta iniciativa está moi guai, eh? Me comentou que era moi boa idea, me comentou do Banco de Tempo, e pareceme moi boa idea, e... Bueno, animeime. O sea, que máis ou menos fomos como levaba, como levaba anos en coller a guitarra, pois dixen, unha boa oportunidade para volver a coller a guitarra, sí. Realmente o que vía moi complicado cando era máis pequena que agora, obviamente, pois era o desplazamento a Santiago, porque era interrumpir unha persona. Entonces, decirle a miña nai, mamá, levame a Santiago, que quero quedar cos amigos. Entonces, realmente eso tamén era un sacrificio para ela. E realmente tiña como algo en min de estar vivindo nun concello e que apenas conozcas xente que está porta con porta, así, da porta con porta, sí, pero máis alá, tampouco coñecer, a min unha vez agora que sí, a partir do Banco de Tempo, fomos coñecendo algúns, outros de vista, entonces gracias a coincidir, bueno, pois por exemplo aquí en Nadorna, que é onde facemos os cócteles, pois empezar a entablar conversacións, e a verdad que, bueno, cos amigos de Santiago ainda sigo quedando, pero realmente a miña vida agora volcase moito, moito máis aquí, por desplazamento tamén que queda cerca, e realmente estou encantada. Parte de coñecer a xente tamén foi o Banco de Tempo, algo que tamén se ten que agradecer. Sí, a verdad que sí. Sí, sí que coñece xente. Mellor ola a Dios, de atopalos no... Claro, paso, o sea, non festa, tanto como a min de tal, pero polo menos tamén se serviu sí, para... Sí, sí, que me serviu para... Bueno, para coñecerte a ti, por exemplo, xa. Por exemplo, que nos coñecemos de vista, de verdad. Aquí temos... Este é o primeiro MP3 de Aquí Vedra, temos no? O MP3. Xa vexo. Este era americano. É complicado correr con ele, ¿E usted estaría disposto a enseñarle a alguén a todas estas cousas? Sí, de feito... Eu penso que lle gustaría foi, moita xente. De feito, cando foi as máquinas esas, pois viñeron a juntos de xeños daquela parroquia a xogar e a... O que mellor che sale é aquilo que che gusta. É aquilo que tes gana. Eu reconozco que no Banco de Tempo, por exemplo, non dan un curso de... Pero se eu non sirvo pa... Claro. Entonces non fixamos nada. Claro. Pero eu penso que, por exemplo, isto que fai usted aquí, que eu creo que lle gustaría a moita xente.
Gracias ao Banco de Tempo, mire, coñecín isto, coñecín a vostede, aprendín algo de tocar a campana, porque, voulle dicir, eu, bueno, vivo en Sanfins, é dicir, vivo a 2 kilómetros daqui, pero ainda así, claro, o meu grupo de amigos é a xente ca que traballo, é a xente ca que vou tomar algo cando salgo de traballar, entonces a xente da zona casi nina coñece. E moito menos xente de máis idade que a min ou de menos. Entonces, isto axudoume moitísimo a coñecer cousas como esta, xente como vostede. Ah, pois... Moita xente máis que ora aprecio moito, de feito, vemos moito, falamos moito. Había un banco de tempo, digamos, que non era banco de tempo, que era, pois, cando se iba a mallar o... Sí, sí, cando se iba para casa do veciño... Sí, cando se xuntaban todos, eso... O do folclore galego, non? Que se xuntaban todos, se supuñan a cantar, e de dúas gaitas e un tambor. Eso eu vexo como un banco de tempo, pero de aí... Daquela, sí. Que de feito iban a... Pa mallar, xuntábanse, pa botar o millo, pa outras cousas polo estilo, xuntábanse... A esencia do banco de tempo, que era a esencia aquela de todos os veciños xuntarse, agora podía suceder en cousas como... Pois, ir todos a Santiago no mesmo coche, por exemplo, ou cousas así, digamos, non? A cada un, se hai dous coches na casa, van dúas persoas, cada un lava o seu coche, non? Efectivamente, ou quedar seis e haber seis coches, por exemplo. Entón, a min iso parece moi interesante, o do banco de tempo, por iso, porque, digamos que recolle algo que se ven vendo en Galicia desde toda a vida. Desde que meu avó era un... Bueno, pois vamos a empezar. O Dani Martini... Básicamente, casi todo Ginebra, sería como 9 décimas partes de Ginebra, do que sería a copa de cóctel, e despois un, como digamos, un susto de para darlle un pequeno aroma e un nada de sabor. Casi serían 9 segundos de Ginebra e 1 segundo desto, porque isto non é nada. Entón, vale, así cubrirías os 10 centilitros que cubriría a copa. Vale. Vamos ao Martini Rosso e a Ginebra. Vale. Bueno, este é o vaso mezclador. Deixas os xeos dentro e unha vez que xa temos todos sequiños sin auga fora para que non se nos augue a mestura que vamos facer, xa procederíamos a botar os ingredientes cas cantidades. Para empezar, ti o que tens que facer é encher o vaso mezclador de xeo. Eso enfría o vaso, non? Esto enfría o vaso e botámoslle toda a auga, botámoslle os ingredientes. Entonces, que che parece se os vas botando ti? A ver, ahora toca a ti traballar. 9 segundos ou 8. Bueno, ponte aquí, mellor ponte de frente o cóctel. Non sei cantos contarías, pero bueno. Poucos. Sí, eu creo que sí. Bueno, aí era un pouco, había que botarlle un pouco menos, porque como falábamos, botarlle simplemente pero ahora... para que aromatice, nin nada. Vale. Bueno, ahora, mira, ti colles a cucharilla e pola así. Ves? E damoslle fuerte. Pa min pa ti. Vamos levantando os xeos. E a vez estáse mezclando todo por baixo. Dalle ti un pouquiño. E así, fixete, non? Vale. Ben, agora o único que quedaría é quitar a cucharilla. Colleríamos isto e botaríamos no vaso de cóctel. Eu non me fío moito dos segundos que acabas de facer. Tens que recordar como era o movimento de coctelera. Vale, bueno. Cerrábamos todo ben, tiñámoslo ben cerradiño e o tapón. E ora, a forma de collela é colles na man dereita, pos o dedo meñique debaixo e con, bueno, as mías máis son pequeniñas, non? Outra persona tal, e colles o máximo que poidas daqui. E despois, con todo isto, tapas ben aquí arriba, porque normalmente ti a mellor a facer o movimiento, pois ti imagínate que bum, pode escapar. Entonces hai que asegurarse ben de que quede aí ben collida por todos os lados para que non haya ningún problema. E agora facemos o movimento en V. Vas para arriba, volves para ti, vas para baixo. Entonces, para ti, para baixo, para ti, para baixo, para ti. É porque se fai en V. Isto realmente podese facer de moitas formas, pero por exemplo, en concursos, que é para lo que nos enseñaban nós tamén, é pois coller e facer un V porque queda bonito diante do xurado, posta así, pa e vai o mezclando. Ben, que acolles por aí. Isto aquí e o para baixo, o máximo que podes. Vale, entonces colócala de lado. Aquí. Non. Así, si posta así, como estás, e pos a cotelera para aquí, e así, empezas para arriba, hacia el río, e para baixo, e pasas no muro. As horas non me van esperar.
sempre tuve a inquietude de como sonaba e de como a xente sabía un toque ou outro, un toque ou outro que pasaba na parroquia, non? O que eu valoro moito, sobre todo aquí, é o factor humano, o coñecer xente. Sí, sí, sí. Eso, con distintas aficións. Sí, para mí, sinceramente, é o que máis me gustou do banco de tempo. Non vai a esa casa onde quen ten tempo, claro, a buscar tempo. Sí. Ti vai a casa onde quen non ten ocupado. Si o ten ocupado, pode que che saque unha hora daquel tempo para pararcha ou para cambiarcha ou po que sea. Agora, se vas onde quen non ten, no, sí, no, prefiero estar con una pata clavada a otra, sí, no hacer nada, sí, que, sea, que, sí. Porque si o ten es porque lo amarra. No, ya, voy a pagar a hora de clase. Vale. Bueno. ¿Cuánto me piden horas de banco de tiempo por los relojes? Eso... Eso había que falarlo, ¿no? Sí. Ahí están los cheques, Manolo. Vale. Vémonos para semana. Pero para semana vou ter tapón, a ver se aproveitamos. Viña. Quedamos para o próximo... Bueno, o próximo día xa te chamo. Bueno, pues veña, un biquiño. Dos bicos. Veña, coidate, chao.